aquí. Bueno, seguimos, era un anuncio nada más. Seguimos en directo, son as 10:18 minutos. E que me roubou o móvil que estaba aquí posto na mesa? Dios! Unha cousa, vamos con outra historia das historias bonitas de Land Rover. Hai meses, estuvo aquí neste plató Toñito de Poi ca súa filla Ana. Pásame por aquí, Venancio, pásame por aquí. Que me roubou? Que non volva nunca máis por aquí, que me roubou. Mira, hai meses. Estuvo por aquí Toñito de Poi, ca súa filla Ana. Seguro que moitos de vos vos acordades. E, bueno, estuvéronos falando de moitas cousas, sobre todo de Ana, a filla de Toñito, e contándonos que, bueno, un pouco da súa vida e que agora traballaba con un centro de día, con persoas maiores, e o que estaba aprendendo. Foi algo moi bonito que seguro que moitos de vos recordades. E agora mismo, a esta hora, mire por aquí, agora mismo está detrás desta pantalla, aí detrás da cortina, agora mismo está aí Ana. Super nerviosa, porque hoxe vai debutar como colaboradora de Land Rover, cunha historia espectacular. E, por certo, está aí seu pai tamén, máis nervioso ainda. Podo saludar a Toñito ou non? Toñito! Toñito! Ven aquí. Como está? Moi ben, hola, boas noites. Quen contaba? Pobre Ana. Bueno, a ver... Estamos facendo sufrir máis ainda. Bueno, eu non quería vir realmente porque quería empoderala, que se viron que isto vai na espabilar na vida, e dice, vai ti tal, Bueno, pero pero mola que estés aquí. claro, chamoume ela e dice, home, sí, estamos aquí, o amor todo pode, dice, tranquila, cariño. Ti tranquila que eu xa temblo. Ela... Oxe iba a dicir, por non che dixen, estamos aí fora, aí oxe hai máis ou menos 30 anos que nos conocemos eu a ti, hai 30 anos, no 95, e 30 anos despois estamos aquí falando da túa filla que vai debutar como colaboradora nun programa de televisión. Pois para que veas eso bonito que é esta vida. É espectacular. Sí, máximo. Non se pode inventar nada mellor. Bueno, nos... Pobre, o nervioso que debe estar. Como está ela? Como está? Bueno, está tensa, pero aquí se disfruta, relaxa, se ti misma transmite, claro. Queremos facer unha cousa con ela que eu creo que é moi bonita. A ver como nos vai salindo, vai salir ben seguro. Que é que a través dela, a ver se intentamos aprender algo da xente maior. Claro, eso é moi importante. Que eu creo que con fixarnos un pouco... Desde logo eu notei a diferencia cando ela empezou a traballar no centro de día, ela que, bueno, tuvo unha adolescencia estupenda, pois notei como foi madurando a medida que iba tratando ca xente maior, como iba inculcando toda esa sabiduría, entón está aprendendo o que é realmente auténtico na vida, cariño, entendimento... É que para saber ser novo hai que escoitar os vellos. Home, claro. Vou na chamar, vale? Por favor. Moitas gracias. A ti. Un aplauso. Toñito de Poi. Bueno, é un placer ter unha colaboradora de tanto talento, tanto nivel, e un ser humano tan maravilloso. E Toñito, como a presento? Como Ana, que? Ana Geitos, claro. No? O apellido, claro. Ana Geitos, claro. Aí está. Un placer ter aquí hoxe en directo no Land Rover a grandísima Ana Geitos. Ana Geitos, aleluya. Ana Geitos, aleluya. Ana Geitos, aleluya. Sat down, found them, give it to ya. Que malos somos, No. No. Que malos somos, estaba pensando agora. Agora colla teu pai, saco aí. Pero foi verdade que o chamache? Sí. plan, Necesitaba aí un apoio moral e como papá ninguén. Ademais que a experiencia que ten. Pero non te vexo nerviosa. Non, a verdade é que estou Ahora estás máis disfrutando, vivindo cada momento como se fora o último. Ven comigo para a mesa. Bueno, eu expliquei un pouco ao público agora, eu conteicho a ti pola tarde, que vímonos hoxe pola tarde, de que a idea é esta, non? Aproveitando que tú traballas nun centro de maiores, dixe así? Sí, é un centro de día. O centro de día. Onde é? É aquí en Santiago, chamase de 8-8, hai que saludar aquí, hai que saludar. Estaban te vendo aí, un aplauso. Claro.
Entonces, hoxe planteámonos o reto, entre todos, de aprender dos maiores, dos nosos maiores, esas parellas que levan 50 anos xuntos, ou máis de 50 anos casados, como aprender a discutir, non? Sí, é un tema enrevesado, Porque debe ser parte do éxito, Sí, a saber ver. discutir. Sí, a ver, é imposible unha parexa que non discuta, claro. No, discutir va discutir. Eu sei, por exemplo, meu pai e miña nai discutían moi ben, porque discutían moito e non se enfadaban nunca. Isto é dunha complexidade espectacular, Sí. porque discutían continuamente, pero nunca se enfadaban. Pois sí, é unha maneira especial tamén de levar a relación. E tú traes unha parella de, como se chaman? Como se chaman? Pois é mellor que se presenten eles. Porque son, pero levan moito tempo xuntos, entendo. Sí, 47 anos casados. Levan 47 anos. Como nombre aí, Celsa e Manolo. Celsa e Manolo. E levan 40 anos xuntos. Bueno, tú xa os conociste, falaste con eles. 47, sí, xa nos presentamos un amor, un amor. Celsa e Manolo, vale. O sea, tú traes unha parella que Sí. levan máis de 40 anos xuntos, vale. Eu traigoche, en contraposición, unha parella que levan canto, un ano e pico, un ano, que leva un ano xuntos e coñecéronse nun reality de Telecinco. Ou sexa que o choque... Brutal. De onde son Manolo e Celsa? De onde son? Pollo. Bueno, preguntámoslle Son despois. de pollo. Son de pollo? Sí. Pois ti imagínate, Manolo e Celsa, reducido, vale. Bueno, proximidades. E os que traigo eu, pois conoceronse eso hai un ano nun reality de Telecinco, pódese dicir, Gran Hermano, non? Eran Gran Hermano. Ele é galego e ela non é galega. E están aquí, vale, vamos presentar a todos xuntos.